Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta segunda parte, antes de nada, lembrándoles, como sempre, o noso Facebook. Tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. Abrimos esta segunda metade deste náutico de Sanxenxo e falando dun caldo delicioso como é o albariño, como por exemplo este Martín Codas. Falamos da festa do Albariño, unha festa que se celebrou na pasada fin de semana en Cambados, unha festa que cumpre neste 2019 ni máis ni menos que 67 anos de historia, unha festa que non se quixo perder o noso compañeiro David Valverde. Quedamos coa súa reportaxe. Saúde. Que tal, Silvana? Moi boas. Estamos na 67 edición da Festa do Albariño. Queredes vir connosco e ver como está indo esta cata do Albariño aquí en Cambados? Para nós é unha oportunidade de poder amosarlle a xente de Cambados, da Vila do Albariño, todo o que levamos facendo durante o ano, o noso viño, e que prove un pouco as diferentes elaboracións que fan todas as adegas. O viño está caralludo. Deixase beber, está ben, está ben. Deixase beber, din por aquí. É como auga, isto vai entrando solos. Vivo en Washington, non? E teño a este personaxe de veciño alá e el sempre di America First, non? E ante todo, nós o que temos que decir é sempre Albariño First. É dicir, non hai ningún outro viño que poida achegar a xentes que prácticamente vivimos en non sei cantos continentes, eu creo que estamos en 4 continentes diferentes, e que vimos todos a xuntarnos na festa do Albariño e que non hai mellor outra ocasión para facer que todos pois esteamos dando mostras da nosa grande amizade. Tomando viño, tomando viño. Que carallo é esa? Decía Galloso, boa noites a todos, boa noites. Estabas aquí tomando viño co rapaz. Eu estou aquí co meu padriño e co meu pai. Sí, eu sei a primeira vez que veño, pero hei de volver máis veces. Cal é a primeira impresión da Festa do Albariño? A primeira impresión é moi positiva, hai un ambiente excepcional e sobre todo a estas horas da tarde que xa hai un pouco máis de ambiente, ademais un ambiente moi sano, é unha maravilla. Viva o Albariño! A probar o Albariño, que está fresquísimo, está buísimo. Como o sábado é un día moi masificado, entonces vimos xa en venres, buscamos un sitio e, bueno, a disfrutar aquí da festa. O viño está caralludo. Moi bo, moi bo. Espectacular, a verdade que temos unha uva estupenda e sácase un viño albariño, que isto é viño de dioses. Tiñamos un profesor na escola que decía a auga estropea os camiños. Eu nunca vi un albariño que joder un camiño. Ti bebe albariño que vaiche ben. O viño hoxe o bebemos en coco. O primeiro non soupo moi ben porque é plástico, pero xa cando leva sete non se nota. Aí xa non se nota, nin plástico, nin vidro, nin nada. Nin plástico, nin viño, nin nada. O viño está caralludo. De Benidorm, vivimos en Benidorm e facía moitos anos que non nos cuadraba coller a festa tan grande de nosa terra. E con todo isto, a palabra máis grande é Viva o Albariño de Cambados. Viva a festa do Albariño! Cantas catas levas? Cantas? Ai, unhas poucas. Poñerse unha cara. Levamos unha libreta para anotar a que máis nos gusta e esas cosas. E máis, mira, todas levamos isto no pé.
Martín Codas o mellor por ahora. Martín Codas vai gañar. A ver, esto non é publicidade, que non nos pagan, pero Martín Codas. Saluda a todos los españoles. España es la hostia. Na Festa do Albariño tamén vai haber varias actuacións e unha delas é a de Cora Velasco. Que tal, Cora? Moi boas. Hola, buenas tardes. Antes decíasme Cora Sayers xa queda atrás, agora é Cora Velasco. Como é un pouco iso? Bueno, pois o Cora Sayers quedou atrás porque comecei a compoñer sobre todo en castelán, atopeime cun apelido inglés, eu son de Pontevedra, entón non me tiña moito sentido. Penso que o Sayers quedou nunha etapa máis pueril, máis adolescente, e o Velasco é como un comezo dende a etapa máis madura para min. Un saúdo para as amigas e amigos de Verán Verán. Silvana, nos despedimos desta edición da Festa do Albariño. Aquí ainda queda moita troula por diante. Vémonos no seguinte report. Chao. Pois con ese bo ambiente, esa trula que fai referencia a David, quedamos moitísimas grazas por esa reportaxe. E nos seguimos agora falando de festas diferentes. Falamos agora dunha festa ben cellada co mundo do cabalo, como é Equiocio, unha cita que ten lugar ano tras ano no Concello de Ferrol, e que este ano, ademais, contou con dous novidades. Unha delas a Festa do Marisco e a outra o Festival Musicovas. A nosa compañeira Lorena Rodríguez achéganos máis información sobre este Equiocio. Hola a todos, nos encontramos en el Equiocio, que este año ha batido récords de inscripción con más de 200 jinetes. Los 3 concursos equinos se llevarán a cabo aquí, en As Cabazas, en Covas, pero a la vez habrá un programa de actividades complementarias centradas en la mascota, solidaridad y gastronomía. El acto va a tener una inauguración muy vistosa con la suelta de palomas mensajeras, pero tendremos que esperar a la noche cuando harán acto de presencia las dos grandes novedades de esta edición, la Fiesta del Marisco y el Festival Musicovas. Esta edición también cuenta con una importante labor social, otorgando protagonismo destacado a la labor que desarrollan las entidades del ámbito sociosanitario de Ferrol y comarca. El espacio Equiocio Social sirve de lugar de unión para que entidades de diferentes ámbitos de actuación estrechen lazos y compartan marco en este evento, precisamente para fomentar las relaciones entre los diferentes colectivos, elaborándose una imagen compartida para la ocasión. Después de la realización de las pruebas de salto de obstáculos, dio comienzo a la entrega de premios, cuyas primeras quintas menciones recayeron en sendas amazonas. Antía Montero Breijo con Brumoso. Al mismo tiempo se dio pistoletazo de salida a la Fiesta del Marisco de Ferrol, ubicada en el mismo lugar, donde se pudo degustar productos como la almeja y otros moluscos de la zona. No faltó la diversión y el esparcimiento en un público entregado, dispuesto a disfrutar de una jornada repleta de actividades distintas, aunque complementarias. El presidente del comité organizador, Ricardo Pérez Lamas, también recordó que el equiocio es fundamental para ayudar a potenciar la marca Ferrol, en una cita obligada para todos en general y para amantes de los caballos en particular. Nosotros tenemos que hacer marca Ferrol y creo que Equiocio es lo que pretende, y además hemos añadido algo muy importante, que es el equiocio social, ¿no? Esto es una, digamos, apuesta que hizo inicialmente Ana ya hace unos años y que está dando sus frutos, porque es importante la colaboración institucional, evidentemente, y la colaboración de los empresarios como patrocinadores, pero también es fundamental esa labor de solidaridad de las asociaciones, ¿no? Yo les he lanzado un reto importante, que es consolidar esa solidaridad y esa unión que hay ahora mismo entre todas estas asociaciones, para que tengan una vocación de permanencia en el futuro, ¿no? Esas colaboraciones, porque la unión hace la fuerza.
Pois con esa nova edición de Que Ocio quedamos. Moitísimas grazas a nosa compañeira Lorena de Radio Televisión de Ferrol por esta reportaxe e nos abrimos a nosa derradeira, a última entrevista deste verán deste náutico de Sanxenxo falando de moda cunha grande entendida nesta materia como é Cristina Ribeiro. Cristina, moi boa tarde. Boa tarde, Silvana. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco para entrar un buquiño en materia. Popularmente coñecida en Galicia, pero contanos un buquiño. Cando e por que se iniciou esta relación co mundo da moda? Contanos. Pois, bueno, venme de familia. A nosa empresa fundouse no 1970, entonces xa somos a segunda xeración, e, bueno, un pouco por seguir os pasos da familia. Entonces... Pois contanos un poquinho, Cristina, que ofrecíades e que ofrecedes na actualidade? Como foi evolucionando, non, esa moda nesta empresa familiar? Sí, pois a moda evoluciona, bueno, a empresa evoluciona coa moda, non? Pois a muller vaise pedindo cousas diferentes e nós tamén vamos evolucionando. Desde o 1970 que se empezou, pois as coleccións evolucionaron desa maneira. Ahora mesmo temos dúas firmas, Hortensia e Marina Ribeiro. Hortensia está máis enfocada a unha muller máis elegante, pero damos calidad, moda e talla, eso é sobre todo. E despois naceu Marina Ribeiro, pois eso, ca necesidade do mercado, e dirixímonos a un público un pouco máis xoven, é dicir, bueno, despois vamos a ver algún deseño. Bueno, pois, cando queiran, poden ir saindo, aquí seguimos falando. Aquí estas dúas modelos que temos por aquí. Contanos un poquinho, non? A ver. Pois nada, esta colección é un pouco máis dirixida a un tipo de muller real, que de todas formas facemos hasta a talla 52, co cual podemos, bueno, abarcamos todo ese público. Pero, bueno, son vestidos máis frescos, máis actuales. Así como podes ver, si se saca a capa, un kimono. Aquí vemos un mono coa súa capa, non? Sí, exactamente. Tonos cálidos e fortes tamén, a ver, Sí, non? sobre todo fortes. España é un mercado que quere tonalidades fortes, moito estampado, aínda que nos diriximos tamén a mercados internacionais, pero, bueno, a nosa seña de identidade é o colorido. Bueno, falamos desta moda dedicada pois a xente máis nova, ademais do que nos acabamos de poder atopar aquí con estas dúas modelos, que lles pido de novo que volvan a desfilar así, vémolas de novo e seguimos falando. Que outras tendencias se levan, non, Marina Ribeiro? Pois tendencias, mira, tanto florales como minimalistas, facemos mini coleccións, un pouco para adaptarnos a todos os públicos, porque, bueno, hoxe en día o que queres é comercializar, entonces tes que abrirte un pouco, non enfocamos só flores ou o que sea, ou que liso. Entonces, bueno, esta é a colección deste verán que estamos. Nós xa estamos agora preparando as novas coleccións, xa van a sair ao mercado e a venderse este mes. Xa estamos, nós sempre vamos un ano por diante, non? Contanos un poquinho que se vai a levar para outono, non? Para outono, sí, en outono xa agora. Pois mira, en outono síguense levando as pieles, o que son polipieles, sobre todo texidos ricos, eso que nos traballamos un pouco diferenciándonos na calidade dos texidos, aparte de que a confección é aquí, entonces a calidade é distinta. E as tonalidades que te podo decir, pois mira, o azul marino, que é o novo negro do inverno, o gris volve, e sobre todo tweeds. Tweeds son esos texidos de chaqueta de inverno que, bueno, están moi ben na colección. Falamos destas dúas, por este estilo, firmas, pero temos tamén novidades na empresa, non? Sí, Contanos un poquinho, que consiste? Este ano temos unha novidade moi importante, estamos moi orgullosos e moi contentos. Vamos a facer unha colaboración con Devota e Lomba, a firma, bueno, do diseñador de Modesto Lomba. E sacamos agora a nova colección de inverno e xa estamos traballando na de verán tamén, que se pode ver, bueno, saleu agora na Mercedes Fashion Week. Entonces, nós o que vamos a facer é a colección prêt-à-porter, é dicir, basándose no que el desfila en atelier, nós vamos a facer a colección máis dirixida a tendas de luxo, evidentemente, pero non premier, é dicir, unha muller como nós podemos comprarnos un vestido de Devota e Lomba pois por 400 €, cando sabes que o atelier feito a medida pois ten moito máis precio. Entón, o que podemos é disfrutar dos seus diseños, da súa calidade, do seu patronaxe, sobre todo, pois a precios máis asequibles. Que é a importancia desta incorporación, non? Imagino que é algo moi importante para a empresa, non? Pois sí, a verdade, para empezar, un luxo traballar con el. Aprendes dun gran diseñador como é, ademais avalao pois unha traxectoria moi importante, leva máis de 25 anos desfilando na Mercedes Fashion Week, e é unha persona, bueno, pois encantadora, aparte de fácil, de que aprendes moitísimo con el,
e para a empresa é un paso adiante, non? Entonces en eso esperamos que estar á altura del, porque tamén é un reto para nós. Por lo tanto, como se presenta o outono, non? Que te está... Bueno, Pois iba a decir, temos a volta da esquina, ainda nos queda moito, que xa sería exagerado, decir que esta volta da esquina, agardamos que ainda nos quede moito verán, pero bueno, o outono que chegará, que cal é a importancia, non? Pois o outono, ca colección de Botei Lomba, pois eso, sobre todo a seña de identidade del, que son os cortes arquitectónicos, eso sempre, as súas coleccións sempre teñen esa peculiaridade. El non é tanto moda, sino que é unha forma, non? De que ele entende a moda. Entón, son esos cortes limpios, esas mangas abullonadas, esas caídas delicadas que ten el. Entón, bueno, o outono presentase bonito, a verdade é que... Con traballo, imagino tamén, non? Para nós, moitísimo, porque unha incorporación nova, pois unha línea nova é moito traballo, pero bueno, ilusionadísimos en eso. Falamos justamente de traballo e de postos de traballo directos que tendes na actualidade, un posto tamén algo a reseñar, non? Contanos un poquinho, cantos tendes? Sí, ahora mismo estamos en plantilla directa 70 personas. Traballamos todo no noso taller, é dicir, facemos todo desde o deseño, corte, a confección e a distribución ás tiendas multimarcas nas que vendemos. Entonces, bueno, despois hai evidentemente algún posto indirecto, pero si faise todo aquí, en Rianxo, onde temos a fábrica. Todo feito aquí. Falamos agora da expansión, nun principio decíades expansión a nivel nacional, pero agora xa estades abrindo novas portas, non? Sí, o mercado natural é, desde logo, Europa. Estamos en Francia, en Portugal, en Alemania, e, bueno, algún cliente temos en Asia, en Líbano temos algún cliente, e en Irlanda, me olvidaba. Sí, isto é bo para, é dicir, tanto para as nosas firmas como para de Botei Lomba. Cristina, para todos aqueles que queran coñecer máis e mellor a vosa moda, os vosos modelos, a onde se deben dirixir, onde poden mercalos, que deben facer? Bueno, primeiro na nosa web xa teñen toda a información, www.marinarribeiro.es. Aí xa tendes todas as coleccións, e donde os puntos de venta son tiendas multimarca, en todo o nivel nacional, nas illas, e non temos tienda propia, temos unha tienda propia, pero que no baixo da fábrica, e o resto son tiendas multimarca. Pero, bueno, na nosa web podes encontrar toda a información. En canto á evolución desta tenda, imagino que todo, como se decía antigamente, progresa adecuadamente, vai ben, e desmedrando satisfeitos co mercado actual? Sí, bueno, o textil todos sabemos como está, pero, bueno, a verdad que levamos moitos anos cos altibaixos que pode ter o sector, pero para nos manternos e seguir medrando, e sobre todo con proxectos novos, que iso é o que máis ilusiona, porque así como vai cambiando o textil, tamén tes que cambiar ti. Bueno, pois imos a brindar polo textil, imos a brindar pola vosa moda, imos a brindar por esa moda para outono, imos a chamar as nosas compañeiras, acompañádenos tamén para facer aquí este brindis, porque xa nesta boa compañía vou a despedir hoxe este verán, dende este náutico de Sanxenxo, quedan con o noso grupo da semana, lembren, de Velvet Crab, quedan coa súa música, sexan moi felices, desfruten do verán, vémonos a vindeira semana con máis e mellor. E agora sí, brindamos pola moda feita en Rianxo. Saúde. Woo! I feel good. I knew that I would. I feel good. I knew that I would now. So good, so good. I got you. Woo! I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. When I hold you in my arms, I know I can't do you no wrong. And when I hold you in my arms, my love can't do me no harm. And I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. When I hold you in my arms, I know I can't do
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia.